O club de tenis Chantada comezou o seu periplo no campeonato galego absoluto. A fase previa trouxa a Vila a pasada fin de semana ordo club fluvial de Vigo e o resultado apretado foi de 3-4 para os visitantes. O domingo xogan tamén en Chantada contra o club tenis Moimenta nunha nova xornada desta fase previa que comezará a partir de 10 da mañá. Xente de toda a zona sur agrupase neste club para a práctica dun deporte menos visible e fora das masas, pero cun importante arraigo enxantada. Trátase de pura práctica deportiva dun nutrido grupo que une a xogadores de distintas idades, tamén neste absoluto. O goce e o exercicio son o principal obxectivo tanto nos adestramentos como na competición. Este campeonato galego por equipos absolutos na primeira división prolongará a súa fase previa de co 13 de maio.